retraso inicial que iremos recuperando a lo largo del día y, por lo tanto, disculpas a Serafín Pazos, que es ahora el que va a intervenir con el tema de la cooperación territorial y patrimonio natural y cultural, perspectivas para el Interreg 2021-2027. Serafín Pazos, Head of Office of Convention of Scottish Local Authorities y redactor técnico del Comité de las Regiones acerca del reglamento Interreg 2021-2027. Reitero las disculpas, Serafín, por el tiempo que te hemos hecho esperar. Gracias. Moitas gracias. Non hai problema, unha porque eu sei como son os congresos en España e no sur de Europa, sempre hai retrasos, tamén porque como traballo como son servidor público no Reino Unido, malia obviamente a miña orixe, estou acostumado a adaptarme e a facer presentacións breves e directas. Entón non usarei a media hora que en teoría tiña que dedicarme, senón algo moito máis directo e casi mellor, porque xa se dixo moita cousa hoxe. O que me gustaría era, para empezar, por suposto, agradecer á Deputación, á Comisión de Coordinación Regional, á Xunta e aos outros organismos pola invitación. Tamén é un privilexio ser o primeiro ponente depois da parte inicial, o que é unha responsabilidade, pero, como digo, xa teñense feito moitas cousas importantes que xa non necesito eu repetir. Entón, centrareime no fundamental e, sobre todo, cara ao futuro, a evolución do que se fixo e, sobre todo, como se encadrará isto no novo programa, no período 21-27. Como dicía, estou moi agradecido. Sinto non poder estar vivo en Bruselas, sinto non poder estar con vostedes hoxe por razóns obvias, inda que para min precisamente esta parte da fronteira non é para nada exótica ou teórica. É dicir, lugares como Pitóis, Lindoso, Castro Laboreiro, Baltar, Bousés, Entrimo, Bande, Muiños, Xinzo, son sitios nos que eu estive máis de unha vez, gracias á colaboración de moitos anos co Departamento de Planificación da Deputación Ourense e cos técnicos dali. Teño percorrido moitas veces ese territorio, porque a veces para falar destas grandes proxectos europeos hai que entender como funciona no terreo. Eu, por exemplo, que é unha zona que eu creo coñecer bastante ben. Esta é unha fronteira das máis antigas e igual das máis necesarias, dadas a nosa proximidade cultural. Tamén o Interreg máis antigo, no seu día era incluso o probablemente máis grande de Europa. Esquecín presentarme con isto da improvisación. Eu son o responsable de política europea da Convención de Municipios de Escocia, que é o equivalente da Asociación Nacional de Municipios de Portugal ou da Federación Española de Municipios e Provincias. Son o responsable do Departamento Europeo. Teño sido negociador de varios programas operativos no caso británico. Teño as miñas responsabilidades europeas a nivel europeo, casi o máis interesante, obviamente, para hoxe. Teño sido presidente do grupo de expertos de cohesión do Consello de Municipios e Rexións de Europa, que é a Asociación Europea de Municipios. E casi o que vou falar precisamente é iso, do contexto da negociación dos fondos, nos que eu estuve liderando esa negociación no aspecto municipal. Por exemplo, tive a honra de poder redactar a proposta sobre despoboamento que aceptou o Parlamento Europeo, que se está finalizando neste momento no Reglamento FEDER. Fui un redactor técnico do informe Maupertuis, que era o señor Maupertuis, a conselleira de Economía da rexión de Córcega, foi a relatora do Comité das Rexións, e con gran sorte que boa parte das nosas recomendacións e duras negociacións no Comité das Rexións foron asumidas polo Parlamento Europeo. É un pouco de eso vou falar. Teño sido tamén investigador universitario en política de cohesión. Como digo, rapidamente, falarei un pouco do contexto xeral das negociacións, que é o que se está negociando e que implicacións terá para o territorio, este territorio en concreto da rexión norte de Portugal e o sur de Galiza. As recomendacións é un pouco unha reflexión máis larga sobre o plan de recuperación que obviamente está na cabeza de moitos de vostedes. Obviamente, xa se deu unha visión xeral do que é do programa coa técnica do Ministerio.
as boas noticias para aqueles que entre vostedes que están xestionando os fondos é que no fundamental, para resumir, non vai cambiar demasiado. Había un certo interés de facer certos cambios, como, por exemplo, modificar a estrutura dos programas Interreg, pasar a cooperación marítima a parte transfronteriza, unha polémica enorme sobre o chamado instrumento de innovación interregional que mencionarei dentro dun momento, pero no fundamental, para resumir, estamos falando dun programa que vai ser relativamente similar ao período actual. Neste momento estás acabando de rematar as negociacións entre o Consello de Ministros da Unión Europea e o Parlamento, que, como saben, teñen igual poder á hora de aprovar os regulamentos. Por exemplo, unha cousa que está finalmente confirmada é que a taxa de cofinanciamento é de 80% para o Interreg. Creo que é importante nun territorios como os nosos e coa situación económica na que está. Vai haber un prefinanciamento de 1% para o próximo ano e o seguinte, pero depois haberá un prefinanciamento do 3%. Son estas cousas técnicas que fan a vida máis fácil ou máis difícil aos técnicos que xestionan estes proxectos e que me gustaría, obviamente, resaltar xa de primeiras. Despois, había unha bastante preocupación que eu teño incluso comentado na prensa galega, por exemplo, que o regulamento originalmente proponía que a maior parte do investimento se concentrase a 25 km da fronteira e que a maioría da población para ser elixible tiña que habitar na fronteira. Obviamente iso non é factible no caso da fronteira que estamos, do segmento da fronteira que estamos falando, porque é unha zona de montaña. Eu creo que habría que clarificar que iso é a fórmula que se utilizou para reducir os fondos de Interreg para o próximo período, pero iso non quere dicir, e iso espero que non sea o caso, que sea a decisión que tomen os gobernos respectivos, é dicir, que ese é o mínimo que de criterio para asignar fondos aos diferentes segmentos da fronteira, pero obviamente espero que sexa maior. Simplemente apuntar que os datos, non teño os datos para Portugal neste momento, pero os datos para España, para o Interreg, son 673 millóns de euros para o período 21-27. En todo caso, a estabilidade no aspecto reglamentario, no aspecto de xestión, o gran cambio realmente foi no período anterior. Agora o que se fixo foi simplificar un pouco os reglamentos, certa preocupación, porque a veces creo que a hora de querer simplificar o texto igual o fixeron un pouquiño máis vago, pero bueno, iso xa se verá no seu día. Como digo, dado que no fundamental o regulamento e os programas de Interreg non cambiaron excesivamente ou non van cambiar do período actual ao período seguinte, sí que se poden facer unha serie de recomendacións en base ao que xa se teñen feito neste proxecto, nesta parte da fronteira, e como se relaciona coas propostas que se incluíron na Comisión e as prioridades que a Comisión lle gustaría ver non só nos programas operativos de cada territorio, senón tamén a nivel de proxectos concretos. Entón, no caso da parte da fronteira da que falamos hoxe neste congreso, obviamente, pois, como xa se dixo, o gran factor é feito que é unha reserva de biosfera, é unha zona con alta densidade de entornos protegidos, casi a nivel europeo das que máis ten zonas de áreas clasificadas. Se a Comisión tuvera máis influencia no proceso de xestión e definición das prioridades, diría que o que habría que fazer é reforzar aínda máis a protección deses lugares. Iso claramente é o caso, sobre todo porque nesta fronteira en concreto, como vostedes saben, exactamente no caso galego, se algo predomina no paisaxe é a fragmentación. A fragmentación de espacios supón a limitación da mobilidade das especies, como o lobo e outras, e, por tanto, todo o que se poida facer en tema de proxectos para evitar a fragmentación dos espacios naturais, ademais do espacio humano, obviamente, será necesaria porque, como digo, sigue sendo un factor no que esta parte da fronteira galego-portuguesa ou hispano-portuguesa siga a ser bastante notable. Por suposto, como non era de esperar, todas as facilidades para que se priorice a infraestructura verde, e iso é algo que realmente habría que considerar cara ao próximo futuro.
Pero depois tamén gustaría decir que, como digo, se ven os proxectos que xa están facendo poderían expandirse e renovarse cara ao futuro, tamén habría que pensar un pouco nalgo que non é os proxectos en sí, senón cal é o marco no que aparecen estes proxectos. É dicir, o marco legal e administrativo nesta área fronteriza é o suficientemente robusto, é dicir, supón a barreira regulamentaria entre a fronteira internacional hispano-portuguesa sigue a ser como era no pasado un problema ou é que ou quedan aínda algúns elementos de simplificación e coordinación interadministrativa de uniformización regulamentaria que sean necesarios, porque moitas veces os problemas dos proxectos transfronterizos son eses, non? É dicir, hai diñeiro, pero realmente, pois, facer proxectos realmente conxuntos supón un problema. Obviamente, hai instrumentos legais nesta parte da fronteira que xa se mencionaron, pero, bueno, eu sempre recomendaría facer unha evaluación de, efectivamente, se existen barreiras legais que habría que aínda simplificar, e para iso tamén hai certas solucións. Como digo, obviamente, dado o contexto das prioridades políticas da Unión Europea, todo o que sexa, a parte do aspecto de medio ambiente que xa falei antes, iso non quere dicir que non haxa que invertir, se pode invertir tamén na comunidade humana que habita eses territorios, desde inversión en infraestructura verde, como tamén enerxía renovable, tratamento conxunto de residuos, no caso precisamente deste territorio que estamos falando, o tema do cambio climático, porque, é dicir, este é un eslogan que todo o mundo se usa nestes momentos, pero hai que pensar que, e só viramos non hai moito, cando, desgraciadamente, infelizmente, faleceu un piloto atendendo uns lumes, o feito do cambio climático, que é precisamente máis evidente no sur do noso país, de Galicia, e de Portugal, é dicir, que son zonas que se están, como está máis ao sur, pois sinten máis o cambio no ecosistema, é dicir, máis calor, en terrenos máis secos, máis potencial de desertificación, de lumes, pois todo iso de xestión de territorio, xestión dos montes, xestión conxunta dos ríos, obviamente, no caso onde sexa aplicable, obviamente, e a prevención de lumes, iso sería perfectamente algo que, desde o punto de vista da Unión Europea, se podría priorizar no próximo programa, non? Por suposto, como digo, unha vez máis, protocolos conxuntos onde sexa ainda necesario melloralos para a coordinación entre as diferentes axentes locais e territoriais, sistemas de alerta temperá e mellor manexo de datos. E, pois, obviamente, dado que, infelizmente, esta parte da fronteira é unha desas chamadas fronteiras internas da Unión Europea, ou, mellor dito, periferias internas da Unión Europea, como digo, é un tema que intentamos que os próximos programas FEDER en concreto prioricen máis do que inicialmente quería facer a Comisión, o investimento nas zonas con deterioros estruturais de poboamento. Obviamente, isto é algo que afecta moito a esta parte da fronteira, é algo que, obviamente, se debería priorizar. A Comisión Europea está intentando moverse cara a unha maior reflexión para o reto demográfico, pero, sendo honestos, realmente o marco que se está deseñando en Bruselas, pois non é necesariamente demasiado xeral, por tanto, que as ideas e as propostas teñen que sair do propio territorio das autoridades como son vostedes. Por exemplo, a parte do que é as manidos exemplos da cooperación para o emprendemento, pois todo o que sexa marcas e produtos conxuntos naturais e históricos, pois seguirán sendo moi ben recibidos a nivel europeo, que se sigan defendendo e promocionando, desenrolando deste territorio, marcas de calidad e turismo verde, como que xa se mencionou. E vou concluindo, espero, con 3 ou 4 reflexións e pois un pequeno comentario sobre o fondo de recuperación, porque sei que está no interés de moitos de vostedes hoxe en día. A parte do Interreg clásico, que é o que obviamente se centrou este proxecto, é o que se centrará no próximo período, eu tamén animaría aos diferentes actores que foron parceiros deste proxecto pensar tamén nesa nova oportunidade que supoñen os instrumentos de innovación interregional.
problemas como o espazo natural Xerés-Xurés existen noutras partes de Europa. Obviamente existen tamén programas de cooperación transfronteriza, interregional, en grandes espazos. Sin embargo, este novo instrumento permite unha maior, non só intercambio de experiencias, son desenrolo conxunto de solucións innovadoras, por exemplo, solucións tecnolóxicas. Isto é algo que realmente podría haber unha parcería moi interesante entre, pois, obviamente, zonas entre a fronteira hispano-portuguesa e hispano-francesa e outras zonas semellantes, por exemplo, de Italia, a fronteira Bulgaria-Grecia. Estou falando de sitios cun perfil relativamente similar e no que se poderían desenrolar conxuntamente solucións innovadoras. Isto foi unha gran batalla porque aquí entre nós, digamos, que me tocou en parte estar no medio porque nós defendemos, e así se finalmente quedou reflexado na posición do Comité de Rexións e do Parlamento, finalmente aceptado polos ministros, que este instrumento novo tería que beneficiar a todos, porque originalmente estaba diseñado para que os ricos seguiran sendo ricos. Non se estaba tendo en conta a necesidade de territorios con un desenrolo pois máis deprimido e inferior. Eu creo que hoxe en día que este novo instrumento agora sí que abarca a todos os territorios, aqueles que están ben e para poder seguir mellorando, estes outros que poderán colaborar entre eles para desenrolar solucións innovadoras. Pois outro instrumento que non é un instrumento de diñeiro, pero é un instrumento legal, é o novo instrumento europeo transfronteirizo. Obviamente, xa sabemos, no caso da fronteira, que desta fronteira que existe pois, a velocidade Chaves-Verín, existe o instrumento de cooperación transfronteriza entre o sur de Galicia e Portugal. Este novo instrumento vai un paso máis alá. Precisamente permite crear, digamos, un instrumento de dereito conxunto que permita que todas as barreiras que decía antes, legais e administrativas, se eliminen porque sería realmente un dereito conxunto. Obviamente, os Estados sempre teñen moita reticencia respecto a estes tipos de instrumentos. Xa se intentou originalmente o instrumento de cooperación transfronteriza, o Grupo Europeo de Cooperación Transfronteriza, creo que se traduce así, iba a ser moi ambicioso, ao final pois, quedouse en algo un pouco máis modesto. Este novo instrumento, sobre todo para a cuestión de xestión conxunta de espacios naturais, de espacios sociais, eu creo que se debería examinar se podría aplicar ao caso concreto que estamos falando. O que me preocupa, sobre todo ahora acabando de ver a presentación da breve introdución do Ministerio, é que, como vostedes saben, o goberno español e o goberno portugués xa chegaron a un acordo sobre as liñas básicas do programa Portugal-Galicia, o POCTEC. Eu, obviamente, eu vivo en Bruselas, non estou o día todo, pero personalmente non vin aínda que houbera unha consulta coas diferentes entidades que van xestionar boa parte do proxecto, como as que están hoxe. Constame que vai haber unha bastante prioridade á despoboación, teño moito contacto co departamento, o anteriormente chamado Oficina do Comisionado do Reto Demográfico de España, ahora parte da vicepresidencia de Teresa Rivera, pero gustaríame ver, espero que pase nos próximos semanas e meses, unha maior discusión coas entidades hoxe aquí representadas na definición de prioridades concretas dese gran programa. Independentemente que os gobernos xa chegaron a un acordo da visión xeral, é importante que precisamente como falamos do partenariado, do principio de asociación que ten que rexir todo este tipo de deseño de programas, que se implique aínda moito máis as entidades como vostedes que van ser as que realmente non só xestionen, senón que aparte sean as responsables de que sean bons ou malos proxectos. E aí creo que tamén hai unha cousa, unha reflexión que deberían facer, unha reflexión personal en todo caso que lles fago, que ver hasta que punto os proxectos son autosostibles no tempo, unha vez que acaba o financiamento, e hasta que punto son realmente conxuntos, porque realmente iso é o que a Unión Europea busca, é dicir, que os proxectos non sexan un fin en sí ou que sean para un período concreto, senón que xenere dinámicas que depois, unha vez que se retire o proxecto e a financiación sigan funcionando. Obviamente, o Interreg demostra que é un fondo que acaba sobrevivindo, daña moitos golpes nas negociacións, hai recortes, pero acaba sobrevivindo, pero fialo todo a que haxa novos programas operativos pós-27. Sí? Sí. Vale. No, simplemente rematar, foi a conexión, simplemente rematar que
no caso do chamado Fondo de Recuperación, Next Generation Europe, era un tema que realmente ten moito interés no caso español, no caso portugués. É interesante, pero digamos que é bastante un experimento. É dicir, se podría intentar combinar os investimentos dos programas tradicionais e do Interreg con este novo mecanismo de recuperación e resiliencia, pero estaríamos falando de grande escala que necesitaría unha maior participación, pois, neste caso, de toda, por exemplo, programas conxuntos de toda a fronteira. É certo, no caso de español, que xa anunciou un programa inicial, hai asuntos como a conectividade física e digital, a teleasistencia educativa, os servizos básicos nas zonas rurais, problemas de exclusión financiera, de abastecemento de bens básicos, que atracción de talento, que, en teoría, se vai dedicar o 16% da parte española do programa de recuperación, que serían 60.000 millóns, pois o 16%. Isto eu saco a colación porque, aínda que hai demasiada xente que pensa que este novo programa vanse xestionar como os fondos estruturais que os van dar a Galicia ou a Diputación e se van xestionar, pois non é así, van ser grandes programas de Estado nos que as entidades subestatais serán parceiros, aportarán, pero non xestionarán como se xestionan os fondos estruturais, pero digamos que como teñen unha lexibilidade moito máis laxa que os fondos estruturais, e, por exemplo, falo exclusivamente do caso español, existe toda unha serie de iniciativas que sí que son compatibles co que están facendo neste territorio, eu recomendaría, e acabo con iso, na hora de facer o diseño dos novos proxectos, dos novos programas, tamén ter en consideración que igual parte destas actividades que vostedes queren facer, que igual non son elixibles no caso dos programas operativos por as limitacións que teñen de lexibilidade, igual si o son usando os mecanismos de recuperación e resiliencia, o chamado plan de recuperación. Pero, como digo, iso significa un nivel de cooperación que ten que ir, digamos, a todo o nivel de toda a fronteira. E así o deixamos. Vale? Gracias. Moitas grazas. Disculpas outra vez polo tempo que te fixemos esperar. Unha intervención tan interesante.